Son as imaxes do día de hoxe onde os efectivos da Policía Local e de Protección Civil tiveron un duro traballo motivado polo forte temporal de vento e chuvia que azotou a nosa comarca e que provocou o desprendemento de tellados e persianas no centro da vila. Hoxe o tempo é a nosa nova de portada neste martes 15 de xaneiro, pero temos outras novas que lle resumimos de contado en titulares. En canto ás precipitacións, hai precipitacións de carácter moderado, mesmo localmente fortes nalgúns momentos, e estas chuvias que están tendo un carácter persistente comenzarán polo noroeste de Galicia durante a tarde a perder este carácter persistente a ser máis intermitentes. A feira profesional do moble retrásase ata abril e manterase 3 días. O certame estaba programado para febreiro, pero a proliferación de citas nese mes desaconsellaba a data. De que vale ter unha finca en solo urbanizable nun plan que non se aproba? É moito mellor, ou é igual, ou é mellor para todos que esa finca este fora e que o plan este aprobado. Un forte temporal de vento e chuvia azotou a nosa comarca durante o día de hoxe. Aínda que a situación non se estabilizou, segundo Meteo Galicia, isto irá remitindo co paso das horas. Pois o que se agarda para o día de hoxe é que continúen os ventos fortes, especialmente no litoral sean ventos de forza 7 e 8 que continuarán durante todo o día de hoxe, mesmo tamén durante a noite, e habería que agardar a mañá pola mañá para que empecen a diminuir. Isto sería no litoral. No interior, a medida que avance o día, irán en diminución, pero aínda quedando os ventos fortes con intervalos moi fortes nas zonas altas da comunidade. En canto ás precipitacións, hai precipitacións de carácter moderado, mesmo localmente fortes nalgúns momentos, e estas chuvias que están tendo un carácter persistente comenzarán polo noroeste de Galicia durante a tarde a perder este carácter persistente a ser máis intermitentes, pero ainda así durante a tarde vai continuar a haber precipitacións en toda a comunidade. Dona aseguraba esta mañá que só haberá Plan Xeral de Ordenación Municipal se seguen as directrices da Consellería. Esta apuntaba que é mellor ter un plan con pouco solo urbanizable que estar sen el. Eu creo que a maioría dos ciudadanos entenden as razóns do equipo de goberno, porque son imbatibles. É dicir, que habrá Plan Xeral de Ordenación Urbana se se fai de acordo cas directrices da Consellería. E se non, non habrá. É así de sencillo. A Asociación de Consumidores e Amas de Casa Avelina Valladares programa sesións sobre o consumo responsable. Fixarás unha charla cada mes e a primeira delas versará sobre as rebaixas. A Asociación de Consumidores e Amas de Casa Avelina Valladares da Estrada programa iniciar a finais deste mes unha campaña de concienciación sobre o consumo responsable. Deste xeito o colectivo prepárase para realizar charlas mensuais que sirvan de orientación aos consumidores locais. A ponencia inaugural centrarase no período de rebaixas. A incorporación de 3 edís conforman a nova comisión informativa do IBI. A aprobación de facturas de estudo previo á ponencia de valores espera máis informes técnicos. Os edís Manuel Otero Espiño do Partido Socialista, Xosé López Campos do Partido Popular e Juan Torres de Cidega incorporáronse na tarde de onte a Comisión Informativa de Impostos de Bens Inmobles que preside a nacionalista Maribel Ruiz, titular do Departamento Municipal de Facenda. Tras a constitución do novo equipo de traballos, integrantes da comisión abordaron a aprobación das facturas relativas á primeira fase do estudo previo á nova ponencia de valores catastrais. O Concello da Estrada está a ultimar a tramitación das licenzas de Dosemás, Salsair e San Sinaes. Técnicos e promotor desta última empresa falarán mañán da urbanización da ampliación do polígono. Dende o Concello confirmouse que o Departamento de Urbanismo está ultimando a tramitación de varias licencias de primeira ocupación e de obra, entre elas as de Dosemás na Avenida de Santiago, a de Salsair para construir pisos na esquina das rúas Sampaio e Gradín, e a urbanización da ampliación do polígono de Toledo realizada pola firma local San Sinaes. Antes de rematar, se non puderon ver o que lle contamos neste informativo, recabámosles as novas máis importantes en titulares. En canto ás precipitacións, hai precipitacións de carácter moderado, mesmo localmente fortes nalgúns momentos, e estas chuvias que están tendo un carácter persistente comenzarán polo noroeste de Galicia durante a tarde a perder este carácter persistente a ser máis intermitentes. A feira profesional do moble retrásase ata abril e manterase 3 días. O certame estaba programado para febreiro, pero a proliferación de citas nese mes desaconsellaba a data.
De que vale ter unha finca en solo urbanizable nun plan que non se aproba? É moito mellor, ou é igual, ou é mellor para todos que esa finca este fora e que o plan este aprobado. E aquí poñemos hoxe punto final a información local desta televisión con imaxes da presentación da obra A Ópera de A Patacón que tiña lugar esta mañá na Galería Sargadelos. A presentación dun xeito moi peculiar. O verán de contado. Saudos e de camañá. Bueno, hola amigos e amigas. He de supoñer que moitos de vostedes, confundidos pola poesía que hoxe encerran tantas palabras traidoras, viñen aquí esperando a toparse unha ópera destas das de verdade, con sílfides de ventabásculas, coros de ocas, orquestras de funcionarios. Sentimos decepcionados.